Benvidas, benvidos a esta canle de YouTube de Yoga na Casa. Hoxe imos comezar de pé, pés ancho de cadrís, considerando os cadrís estes osos, as crestas ilíacas. Abrimos ben as dedas, apoyámolas ben abertas e dende aquí armamos unha verticalidade san, unha postura correcta. Sentimos o peso, podemos trasladalo cara as puntas, cara aos talóns, cara ao pé dereito ou esquerdo, cara aos arcos externos e aos arcos internos. E dende aquí relaxamos a tensión dos xeonllos, que non sexa unha flexión forzada, que sexa unha flexión natural, que non pase que os xeonllos empuxan cara atrás, senón que se afrouxan. Correximos a curva lumbar, apuntando o coxis hacia baixo ou pensando no oso da pelve un poquinho para arriba. E dende aquí separamos, que non pase isto, separamos o peito do abdome, baixamos os ombreiros, xuntamos un poquinho as escápulas e relaxamos o peso dos brazos. Correximos a cabeza tendo en conta que o queixo ten que quedar paralelo ao chan, nin cara arriba, nin metido cara a gorxa. E se queredes, para sentir mellor, podemos pechar os ollos, observar como se move o corpo mecido pola respiración. Dentro da estabilidade da postura tratamos de relaxar musculatura que non necesitamos tensa, empezando polo abdome, continuando polos dedos das mans, tratando de afrouxar a lingua, que descanse brandiña no chan da boca, a mandíbula, de xeito que os dentes de abaixo non apreten contra os de arriba. Relaxámoslo o entrecello, non se frunza. Podemos esbozar un pequeno sorriso na comisura dos beizos e dos ollos. Sentimos o coiro cabeludo brandiño. E imos metendo os sentidos cara adentro, deixando fora da práctica os pensamentos, as preocupacións, os sons que nos rodean, a temperatura do aire. E ímonos metendo cada vez máis cara adentro, buscando sentir o latexo do corazón, a sensación do corpo, se estamos nerviosos, inquietos, se estamos tranquilos, concentrados. O fluxo de pensamentos tamén, se nos van rápido, ou se a mente está máis ben calada. E dende aquí imos facer un exercicio faciliño de respiración para activar a capacidade pulmonar. Inhalando, subimos ambos os dous brazos polas beiras do corpo. Exhalando, relaxamos, baixan os brazos e imos exhalando, tratando de que dure todo este tempo a exhalación, ata que os brazos cheguen abaixo. E repetimos. Trata de sentir o aire que non só enche a parte baixa dos pulmóns, senón que enche tamén as costelas e a parte alta do peito. O movimento axuda o aire a sair. E facemos unha última vez. Recordade que a respiración, sempre que poidamos, é polo nariz, tanto a inhalación como a exhalación.
E dende aquí imos entrar en calor con uns audiños ao sol. Cada unha se ten un propio, pois que pode facer o seu, que non nos saiba. Facemos os dous primeiros con indicacións, pés xuntiños, as coxas activas, estiramos o tronco e relaxamos os brazos, mirada á fronte sin que sexa dura, relaxar entrecello, elongar de pescozo, palmas xuntas. Dende aquí observamos un pouco o eixo do corpo, as xemas dos dedos que se tocan, os cóbados relaxados cara abaixo. Empezamos inhalando, brazos polos lados, xúntanse palmas arriba, extendemos o tronco, exhalando volven os brazos, tronco recto e relaxase o peso, cabeza, tronco, brazos soltos, as pernas en tensión, coxis apuntando cara arriba. Inhalando, simplemente miramos só ca cabeza cara adiante. Exhalando, pé dereito atrás, logo esquerdo. Se este movimento é demasiado brusco, o que facemos é, dende cuclillas, un e logo outro. Tendo aquí, xeonllos ao chan, empeines estirados, glúteos a talóns, frente ao chan. Tomamos aire, exhalando, pasamos polos 4 apoios e baixamos o peito e os cadrís a vez. Inhalando, a cobra, sen facer forza das mans. Sube o queixo e fai forza o lombo. Exhalando, podemos volver ás 4 apoios e de aí a abo nuca ou senón directamente o can cabeza abaixo, sen pasar polo apoio dos xeonllos, relaxamos a cabeza. Inhalamos, levantamos talóns, flexionamos xeonllos, exhalando un pé diante, logo outro, relaxamos outra vez o peso do corpo, inhalando, subimos a cabeza, e xa van os brazos, extensión, exhalando, volvemos á posición de partida. Vamos repetir unha vez máis con indicacións de inhalar e exhalar. Inhalamos, brazos cara arriba. Xuntamos palmas, extendemos tronco e exhalando, brazos cara abaixo, tronco recto, relaxamos o peso. Inhalando, miramos adiante. Exhalando, pé dereito atrás, logo esquerdo, apoyamos xeonllos, estiramos en peines, a pronación. Inhalamos primeiro e ao exhalar baixamos peito cadrís a vez, inhalando a cobra. Recordade, sen forzas a man. Exhalando, Adho Mukha Svanasana, o can, cabeza abaixo, relaxar a cabeza para que non se tense o pescozo, inhalando, talóns arriba, flexionamos xeonllos, un pé, outro pé, volvemos soltar o peso e a cabeza, inhalando, miramos primeiro cara adiante, despois xa veñen os brazos, extendemos o tronco, exhalando, posición de partida. Vamos facer 2 voltas máis, cada unha ao seu ritmo. Tratade de que sexa o máis fluido posible porque se trata dunha entrada en calor. Observade cando rematedes, latexo do corazón agora, a respiración se axitou, como se notan as articulacións traballadas. E imos empezar hoxe con un exercicio de equilibrio que se chama Ashvatasana, fai relación a unha figueira moi grande que hai na India. Dende aquí, pés ancho de cadrís,
cambiamos o peso ao pé dereito, achegamos o esquerdo co talón levantado, xa imos buscando ca mirada un punto fixo onde deixala quietiña durante todo o exercicio e tratamos de coordinar. Cando inhalemos, o que imos facer é levantar brazo dereito cara ao vertical, esquerdo cara ao lado. E na exhalación imos ir arrastrando a deda gorda do pé esquerdo cara atrás. Cando esteamos aí no límite do apoio, levantámola. Tratade de relaxar os ombreiros, de abrir o peito e que as dúas crestas ilíacas queden mirando para diante, que non pase isto de abrir cara afora. Sostemos aquí, cada un ao tempo que poida. Relaxar de lingua. Inhalamos primeiro e na exhalación coordinamos para que cheguen as tres extremidades á vez abaixo. Trasladamos de novo o peso aos dous pés e observamos como se sinte a diferencia entre as dúas pernas, entre os dous ombreiros, como se sinte o traballo na zona lumbar. E imos agora cara ao lado esquerdo. Cambiamos o peso, o pé esquerdo, sempre a planta ben aberta, as dedas ben abertas. Achegamos o pé dereito co talón levantado. Inhalando, brazo esquerdo a vertical, o dereito cara ao lado. Exhalando, arrastramos a deda gorda cara atrás. E por último levantámola. Relaxa de ombreiros, relaxa de a tensión do rostro. Respiramos. A perna esquerda non está trabada, recordade sempre que o xoño non ten que empurrar cara atrás. A flexión natural da perna, e así tamén nos amortigua. Sentide a respiración, cara onde vai o aire nesta postura. Se baixa cara ao abdome, se queda máis ben na parte alta do peito. Inhalamos. Na exhalación descendemos as tres extremidades, trasladamos o peso e volvemos a observar. Unha exhalación lenta, longa. Dende aquí seguimos con unha torsión. Abrimos os pés, se xa os tiñamos en ancho de cadrís, un paso amplo cara dereita, outro paso amplo cara esquerda, e imos empezar xirando cara fora, 90 grados pé dereito, 45 pé esquerdo. Cadrís e ombreiros quedan mirando cara a fronte. Tratade de corrixir coxis para baixo, que non vos quede o curro espingón para fora. Inhalando, brazos en cruz, e na exhalación ven a palma esquerda na cara interna do pé dereito. Aquí, se non chegades, podedes poñer un taco, un libro grosso. O brazo dereito apunta cara arriba, coa palma cara atrás, e miramos ao ceo, e este ao aire libre, ao teito, os que estamos dentro. Se vos resulta moi incómodo isto para o pescozo, relaxades a cabo, mirades cara abaixo e relaxades o peso da cabeza. Inhalamos primeiro profundo e na exhalación baixamos o brazo dereito, relaxamos inmediatamente o pescozo,
traemos tronco, cabeza, brazos e pé dereito cara adiante e soltamos. Unha exhalación longa, silenciosa que nos afrouxe. Logo flexionamos xeonllos, inhalando subimos. Observamos, sempre hai que observar, que non sexa automático cada postura. E dende aquí, cara esquerda, recordade, cadrís, ombreiros a fronte, un poquinho metido cara adentro o pé dereito para protexer o xeonllo, inhalando, brazos en cruz, coxis cara abaixo, exhalando, man dereita no arco interno do pé esquerdo, a man esquerda cara arriba, ca palma cara atrás. E respiramos. As dúas pernas quedan estiradas, os pés ben firmes no chan. Inhalamos profundo, exhalando, ven a man esquerda, relaxamos cabeza, xiramos o pé, soltamos. Importante que se solte ben o pescozo, flexionamos xeonllos, inhalando subimos. Observamos. Quen necesite descansar as pernas, xuntas, relaxas e volve a abrilas. Imos de novo, cara ao lado dereito, xiramos 90 graus pé dereito, 45 pé esquerdo, idealmente queda talón en liña de talón. Dende aquí, agora sí, xiramos o tronco cara ao pé dereito. Por detrás tomamos os brazos, os cóbados, os antebrazos ou incluso os brazos, o que nos chegue, cada unha ten un longo dun brazo distinto. Inhalamos e medramos cara arriba, e na exhalación imos ben dereitiñas cara adiante, no límite da flexión, cando xa non flexiona máis os cadrís, relaxamos o peso do lombo, da cabeza, idealmente a fronte topa sobre o xeonllo, e se isto non pasa, quedamos onde queremos, sin forzar, sin facer a forza, sempre por relaxación, as dúas pernas estiradas, os brazos que se relaxan. Quizáis necesitamos a mirada nun punto fixo para soster o equilibrio. Inhalamos primeiro e na exhalación soltamos os brazos cara abaixo e traemos de novo tronco, cabeza, brazos e pé dereito cara a fronte. Relaxamos. Flexionamos xeonllos, inhalando subimos. Observamos se sentimos distinto o lado dereito del lado esquerdo. E imos a compensar. Cara esquerda, 90 grados pé esquerdo, 45 cara dentro dereito, cadrís, ombreiros, tronco cara ao pé esquerdo. Volvemos a agarrarnos os brazos, os cóbados ou os antebrazos por detrás. Inhalando estiramos a columna cara arriba, exhalando imos lonxe co tronco erguido, recto, ata que non poidamos flexionar máis, entón aí relaxamos o peso. Miramos un punto para soster o equilibrio e respiramos. Ombreiros relaxados, pescozo relaxado, só traballan as pernas. Fixadevos que non apreta a mandíbula, que se relaxa a lingua.
tomamos aire, na exhalación soltamos os brazos cara abaixo, traemos tronco, cabeza, brazos e pé esquerdo cara a fronte, e dende aquí imos enganchar coa seguinte, imos tratar de abrir un pouquiño máis os pés, e agora van quedar as dedas gordas mirando para fora. Colocamos as mans máis ou menos debaixo dos ombreiros, e dende aquí tratamos de baixar a cabeza, haberá a quen lle chegue a coronilla ao chan, eso é o ideal da postura, e se non simplemente cas mans apoiadas, relaxades o lombo e o pescozo. As mans son importantes que queden ao lado da cabeza para sosternos e evitar que nos vayamos cara adiante. Os isquios apuntan cara ao ceo para que estiren as pernas por detrás, e aquí tratamos de exhalar todo o aire que teñamos dentro. Haberá quen lle resulte incómodo sentir a presión sobre a coronilla, entón aí sacádela do chan, levantádela un pouquiño e deixades que o lombo se relaxe. Sempre co rostro frouxo. Inhalamos, exhalando sacamos a cabeza do chan e imos achegando punteira a talón, e cando esteamos a unha apertura cómoda o que facemos é avanzar cara adiante ata que nos caiban os xeonllos no chan, que nos queden aí os 4 apoios, relaxamos aquí un pouco, observamos. Dadevos tempo de facer un par de respiracións profundas, tamén porque o sangue baixou ata a cabeza, que se volva a acomodar no seu circuito normal. E dende aquí imos trasladar o peso ao xeonllo esquerdo para poder estirar o pé dereito cara fora, fixámonos que coincida na mesma liña o talón e o xeonllo, que non pase que por abrir demais o pé cara dereita queda a coxa esquerda en diagonal. Isto non sería correcto. Se vos pasa isto, achegades o pé dereito e aí vamos. O máis cómodo é cas dedas cara adiante, nalgúna outra clase probaremos co pé cara fora. Dende aquí, man dereita sobre a perna dereita, inhalando sube o brazo esquerdo cara arriba, estiramos os dedos cara ao teito, e exhalando deslizamos, e o propio corpo limítanos. Hai un momento onde xa non baixa máis, aí quedamos. Mirada cara a fronte, relaxamos a cabeza. Que non pase que se sube o ombreiro dereito á orella, o ombreiro lonxe da orella, pero a cabeza relaxa o peso. O brazo esquerdo achegase cara a orella esquerda, e dende aquí desfixarvos que cada vez que exhalades o corpo cede. O travesaño chamas esta postura. E para desarmala, inhalamos primeiro, na exhalación ven brazo esquerdo por diante da cabeza e xiramos o queixo cara ao ombreiro dereito para protexer o lado esquerdo do pescozo. Traemos as mans de novo ao chan, volvemos traer o peso ao xeonllo esquerdo para poder colocar xeonllo dereito. Relaxamos a columna, podemos soltar o peso da cabeza, observamos como se nota distinto o lado dereito e o lado esquerdo, que sensacións nos quedan. E
e dende aquí trasladamos peso a xeonllo dereito, aproveitamos para estirar a perna esquerda, de novo que quede talón con xeonllo, incorporamos o tronco, inhalando sobe o brazo dereito cara arriba, estiramos os dedos cara ao teito e na exhalación deslizamos. E ao deslizar, relaxamos a cabeza, achegamos o brazo dereito á orella e imos exhalando con conciencia para que se solten as tensións do corpo. Inhalamos aquí. Na exhalación ven a man dereita por diante e xiramos o queixo cara ao ombreiro esquerdo, traemos os brazos, as mans ao chan, cambiamos o peso ao xeonllo dereito para poder liberar o esquerdo e apoialo ao carón do dereito. Relaxamos o lombo, a cabeza. E dende aquí voume corrixir para poñerme ao longo do mat. O que facemos é xeonllos xuntos, coas dedas gordas xuntas, relaxamos os talóns e apoiamos os glúteos nese oquiño. Tratamos de avanzar cas mans cara adiante, de xeito que os cóbados quedan no aire, porque as mans quedan facendo como ventosa contra o chan, entón tira todo o tempo do lombo cara adiante. Por último, relaxamos a cabeza. Haberá xente que non é capaz de baixar os glúteos cara aos talóns, entón o que ten que facer é adaptar a postura, puño sobre puño, ou, se isto é demasiado, quizáis con un só puño xa está, apoia o entrecello no puño de arriba. A idea é relaxar ombreiros e lombo. As que poidamos baixar glúteos, aquí, Shashankasana, as mans ben abertas, a cabeza relaxada, tamén o abdomen que se relaxe, o único que fai forza son os brazos cara adiante. Sentide a masaxe que fai a respiración no abdomen, como entra en contacto cas couxas, esa presión sobre os órganos internos. Tratade de relaxar o rostro, lingua, entrecello, mandíbula. Para desarmar, podemos colocar as mans ás beiras dos xeonllos, mentres inhalamos imos subindo co tronco redondo, sempre os glúteos apoiados nos talóns, incorporamos ombreiros e por último a cabeza, exhalamos ao chegar arriba. Dende aquí o movimento habitual xa, mans cara a un lado, os cadris cara a ese lado, as palmas cara adiante. Imos facer unha torsión, quizáis é mellor que me poña así para que vexades mellor. Quen se sinta demasiado exixida nesta torsión, fai a torsión que fixemos a última vez. A que queira intentalo, vamos levar o peso do corpo cara ao isquión dereito e colocamos o pé esquerdo cara atrás, de xeito que sexa o empeine o que toque, vou poñer así, a ver se será mellor, o empeine é o que apoia no chan e o talón queda por fora do glúteo. Aquí tamén haberá xente que necesite separar máis ou xuntar máis, eso cada un dependendo da súa flexibilidade. O outro pé trae o talón o máis preto do perineo que poida. O mesmo, cada unha sabe ata onde pode chegar sin esforzarnos. Entón, con esta posición dos
dos xeonllos, tratamos de acomodar o peso. O ideal sería sentir os dous isquións apoiados no chan. Quizáis isto ao principio non pasa, levántase o esquerdo, trata de exhalar e darlle peso. Dende aquí, man esquerda sobre xeonllo dereito, man dereita cara adiante. Inhalando sempre preextiramos a columna, que se separen os discos entre sí, exhalando a torsión. Aquí, a que chegue, baixa a man, a que queira probar, leva a man dereita a buscar o talón esquerdo. Relaxamos ombreiros, xuntamos un poquinho as omoplatas, mirada nun punto fixa. Recordade que non pase o límite do nariz para que non forcen os músculos oculares, sempre por enriba do horizonte, así non nos baixa o queixo cara abaixo. Respiramos. Para volver, inhalando, traemos brazo, tronco, cabeza. Exhalando, baixamos los brazos. Y dentro aquí, volvemos a cambiar peso a cara isquión dereito para estirar la perna esquerda y luego estiramos la dereita. Observamos. Vou me poñer agora de lado para que vexades esta perspectiva. Cambiamos peso cara isquión esquerdo, levamos cara atrás en peine dereito. Recordade que non monta o glúteo sobre o talón. Quen teña problemas de xeonllo non pode facer esta flexión. Dende aquí, talón esquerdo busca perineo, que se achegue o máximo que poida. Colocamos aí glúteos de xeito que os dous isquións rocen polo menos o chan. Man dereita sobre xeonllo esquerdo, man esquerda cara adiante. Cando inhalamos, medramos. Ao exhalar, levamos o brazo cara atrás, torsión de tronco, de cabeza. Buscamos ca man o talón dereito. Xunta de omoplatas, relaxade ombreiros. Buscade un punto ca mirada. Relaxade a musculatura que non necesitades, por exemplo, boca, coiro cabeludo, abdome. E aí quedamos respirando, observando. Trata de que non se vaya desarmando a postura ao exhalar, sempre mantendo a firmeza, a forza necesaria para soster firme o corpo. Para volver, inhalando, traemos tronco, cabeza, brazo. Exhalando, relaxamos a tensión dos ombreiros. Cambiamos o peso cara ao isquión esquerdo para poder liberar a perna dereita. E logo estiramos a perna esquerda. Observamos. E dende aquí vamos facer o arado. Colocamos plantas dos pés no chan. Apoyamos antebrazos, logo o lombo e logo a cabeza. Podedes agarrarvos e tirar un poquinho da pel cara a coronilla para que se estiren as cervicais. Buscarei a comodidade no apoio do lombo.
incluso buscar corregir a curva lumbar, que apoye ben a zona da cintura. E dende aquí, espero entrar en imaxe. Imos inhalar sempre primeiro e na exhalación facemos a forza abdominal para subir e levar cara atrás as pernas, de xeito que, idealmente, as dedas tocan no chan. Se isto non pasa nada, quedamos ata onde cheguemos. Igualmente, cada vez que exhalemos, pensamos en poñerlle peso aos pés. Se xa de unha nos chegan os pés, apoyamos as dedas, limitando aí que non se deslicen para atrás. As mans poden ir en distintos sitios, poden quedar un pouco abertas, cas palmas cara arriba, poden apoiar aquí, na parte baixa do lombo, ou poden incluso ir cara atrás en busca dos pés. Así estiramos máis o lombo nesta postura. E o mesmo as pernas, poden estar xuntiñas, e se así sentides demasiado afogo abdominal, podedelas separar para que vos permita respirar máis libremente. Unha vez aquí, relaxado os ombreiros, a cabeza, o pescozo. Se o peito toca na mandíbula e apreta os dentes cara arriba, non pasa nada. Observade como respira o corpo. Deberíades ter as pernas estiradas, é dicir, facendo un pouco de forza cos telóns cara adiante, que non pase isto. O sea, si pasa, non, tampouco pasa nada, pero o ideal é que estire toda a parte posterior do corpo. Dende aquí imos enganchar con un peixe, a postura do peixe. Podemos apoyar as mans no chan, inhalando imos lentamente, tratando de non levantar a cabeza, aí con forza abdominal, baixando o tronco. Colocamos as mans debaixo do sacro, estiramos as pernas, que nos queden estiradiñas cara adiante. E dende aquí tratamos de achegar os cóbados o máximo que poidamos cara adentro, inhalamos, e ao exhalar facemos forza dos cóbados contra o chan para incorporar o peito. Quedan as escápulas xuntas, a cabeza que colga, os empeines estirados cara adiante. Pechade a boca, que traballe tiroides. Esta é unha versión das moitas que ten a postura do peixe. Para desarmar, inhalando estiramos coronilla cara atrás, xa imos baixando o lombo, apoyamos a cabeza, sacamos as mans de debaixo do sacro, quedamos un pouquiño aquí, ben pousadas, relaxando, observando. Sentide a gorxa como se estirou, o peito como se abriu. E por último, imos rematar a nosa invertida de cabeceira, Viparita Karani. Entón, recordamos
Palmas das mans ao chan, esta flexión dos cóbados é a medida exacta dos brazos. E inhalamos dende aquí, na exhalación, pernas cara arriba, e aí sostemos os matapiollos cara adiante, os outros 4 dedos cara atrás. O ideal é as pernas ben perpendiculares, se molestan os pulsos, levamos pés un pouquiño para atrás, sen que sobrepasen a liña da coronilla, xa sería outra postura. Relaxade a cabeza, este movimento que vos afrouxa o pescozo, relaxade os pés, os papos das pernas, e deixadevos pesar cara abaixo, cara aos cóbados. Observade a respiración, dadelle tempo. O ideal é permanecer en cada postura un minuto. En respiracións lentas, un minuto son entre 10 e 15 ciclos. Para desfacer, flexionamos xeonllos cara a fronte. Cando sintamos que as mans xa non teñen peso, apoyámolas no chan, inhalando apoyámoslo o tronco. Se isto non é posible porque non sentimos forza nos abdominais, imos axudándonos a baixar coas mans ata que apoio o lombo, logo baixamos os pés. Ideal sempre non levantar a cabeza, porque ao levantar a cabeza forzase o pescozo. Respira de aquí un par de veces profundo, busca de que apoye ben a cintura. E aos poucos xa nos imos poñendo na posición de Shavasana, pés abertos, ancho de cadrís. Buscade a mantiña que tendes ao lado, poñede os calcetins, os brazos abertos, separados do tronco, as palmas cara arriba. Relaxade a cabeza, acomodade a ben, que non vos quede nin o queixo moi para arriba, nin moi para baixo. Sentide como estes movimentos afectan no resto da columna. Se achegamos moito o queixo cara a gorxa, incrementase a curva lumbar. Empezamos respirando libremente. Que se vaya acomodando a respiración, facendo pausada e rítmica. Sentide os apoios, talóns, coxas, papos das pernas primeiro, glúteos, o lombo, que parte dos brazos tocan no chan, que punto da cabeza apoia no chan. E dende aquí, sempre en quietude, imos relaxar os dedos dos pés, as plantas, os empeines, os talóns e
eonocelos. Relax. Relaxamos papos das pernas, xemelgos, as canelas por diante. Observamos os xeonllos lixeiramente rotados cara a fora. Relaxamos os fraxes, o peso das coxas. Sentimos as pernas brandas. Relax. Soltamos o peso dos cadrís. Relaxamos glúteos. Sentimos o sacro apoiado, a curva do lumbago. Relaxamos a parte central do lombo, a zona dorsal, logo as escápulas, a parte posterior dos ombreiros. Relax. Relaxamos axilas, brazos, cóbados, antebrazos. Relaxamos pulsos, palmas, dorsos das mans. E percibimos cada dedo, matapiollos, furabolos, pai de todos, medianiño e mainiños. Relax. Levamos a atención ao perineo e relaxámoslo. As ínguas, o abdomen. Pensamos en cada órgano abdominal e mandamos de aire con a inhalación, que se hincha cada órgano de oxígeno. Que se baleire de sangue estancado. Relaxamos o plexo solar, o peso da caixa torácica, esternón, costelas, clavículas. De novo os ombreiros. Relax. Relaxamos a gorxa e pensamos nas cordas vogais, na larinxe, na farinxe. Por detrás o pescozo que se abranda, que solta o seu peso, que afrouxa as tensións. Relaxamos o peso da cabeza e soltamos a tensión do rostro, entrecello, cellas, pálpebras e ollos, nariz, pómulos, azulas, beizos, lingua, padal, mandíbula e queixo, fronte, sens, orellas e coiro cabeludo. Quedamos un momento en silencio e en quietude, tratando de extender a percepción a todo o corpo á vez.
Observamos de novo a respiración. Observamos los apoyos outra vez. E pouco a pouco imos inhalando máis profundo, mobilizando dedos de mans e dedos de pés, pulsos, senocelos. Podemos nos estirar, boquexar. Podemos amacarnos cos xeonllos flexionados. Dende aí, xirámonos totalmente cara ao lado esquerdo. Apoyamos a cabeza sobre o brazo, flexionamos un poquinho os xeonllos para manter o equilibrio. O brazo dereito por detrás. Buscamos soltar ben o peso da cabeza, que non se tensione o pescozo no último momento. Deixa de que pase isto, que o corpo ven un poquinho cara adiante. Sentide o lado de abaixo, o lado de arriba. A respiración máis profunda, facedea consciente, ata onde baixa o aire. Sempre lingua relaxada, mandíbula solta. Logo colocamos a man de atrás diante do peito e facendo forza contra o chan, ímonos incorporando sempre a cabeza baixa para non tensar o pescozo. E dende aquí imos buscando sentar cómodamente. Recordade poñer un coxín, unha manta dobrada, incluso unha toalla. E así levantamos isquións e podemos relaxar os xeonllos cara abaixo. Dende aquí, ben erguido o lombo, relaxados os ombreiros, preto as mans aos brazos do tronco. Que non pase isto porque senón lévanos para adiante. Buscade sentir a respiración de novo en vertical. Toma de conciencia dos orificios se están abertos, se están igual de abertos os dous. Buscade que o peso descanse sobre isquións, que a musculatura estea relaxada. Só é imprescindible para manternos dereitas, pero non ríxidas nin duras. E dende aquí aos poucos imos buscando respiración completa. Se necesitades entender mellor este tipo de respiración, recomendo vos que vexades os dous videos que hai xa sobre a respiración. Exhalamos sempre para soltar aire residual. Inhalamos usando toda a capacidade pulmonar. A exhalación continua, suave, silenciosa, sempre polo nariz. Repetimos varias veces. Poñer as mans axuda a tomar conciencia do aire como enche os pulmóns. Buscamos despois a respiración en proporción 1-2, que tamén está explicada no vídeo de respiración. E dende aí imos facer 6 ciclos do pranayama anuloma viloma, que tamén está explicado con detemento no seu correspondente vídeo. Índice e dedo medio da man dereita sobre entrecello, tapamos orificio dereito co matapiollos dereito. O brazo esquerdo queda relaxado. Empezamos inhalando pola esquerda, cada unha ao seu ritmo. Despois tapa a esquerda e solta por dereita. Inhala por dereita. Tapa primeiro e despois destapa por esquerda para exhalar. Repetimos 5 veces máis, cada unha ao seu ritmo.
relaxar de vez en cando o ombreiro dereito. É importante, se sentimos agobio, afogo, destapar, non facer o exercicio. Xa o intentaremos de novo outro día, pero hoxe non é o día adecuado, xa que destapamos e seguimos respirando polos dous orificios libremente. Respiración completa. Cando rematedes o sexto ciclo, despois da exhalación polo orificio esquerdo, destapades e quedades observando o corpo, a respiración, o estado da mente, o fluxo dos pensamentos. E por último, invítovos a que recitedes comigo 3 veces OM a modo de peche da práctica, palmas xuntas, diante do peito, que toquen os matapiollos no peito e así recibimos a vibración. Tratamos de facer igual de longo o O que o M. Inhalamos profundo. Muchas gracias. Namaste.